Nova xornada deportiva no Metanoia Arte Suave. O ximnasio abrirá mañá as súas portas para acoller o seminario de Jonathan González, cinto negro de Brazilian Jiu-Jitsu. Un dos lugares que está a gañar forza no mundo das artes marciais da comarca é Metanoia Arte Suave, localizado no ximnasio Muiños, en Noia. Maicon Lapa iniciou este proxecto hai aproximadamente un ano e está a dar pasos para sentarse como unha referencia na contorna. Ademais de ser un espazo no que se imparte loita libre, boxeo, karate, capoeira infantil, MMA e Brazilian Jiu-Jitsu, acolle diferentes actividades formativas. Esta fin de semana estará no ximnasio Jonathan González, cinto negro de Brazilian Jiu-Jitsu. O leonés estará por primeira vez en Noia e impartirá un seminario exclusivo. O loitador ten moitos anos de experiencia e un amplo palmarés en diversas disciplinas. Foi 2 veces campeón de España de MMA, conquistou en 5 ocasións o título nacional de grappling, o mesmo número de veces que se coroou no Grappling G de España, disciplina na que tamén foi campeón mundial. O seu seminario versará sobre Brazilian Jiu-Jitsu e o MMA.